Cando se xunta un prato típico cunha ambientación festiva, o resultado adoita ser un éxito. Non podía ser menos a festa da torta de millo de Guitiriz, que se celebra ao longo da xornada de hoxe. Principalmente fomenta a torta de millo, que é un produto totalmente noso, que nos representa. O sea, neste momento, gracias a, sobre todo ao traballo das panificadoras do pueblo, podes comprar torta de maíz de Guitiriz en calquer lugar de España. Entonces, pois o que trata a festa é de mimar un producto noso, de cuidalo e de potenciálo máis. Acompañando os mestres pasteleiros, varios postos de artesanía exhiben os seus produtos, entre os que se puideron contemplar esculturas en pedra, obxectos de cerámica e prendas tecidas á man. Porque non é solo vender, é o estar coa xente, coñecer novas personas, novos amigos, reunirte cos artesanos, que todos somos como unha piña. Para min, calquer día, calquer xornada de artesanía fora é estupenda. Outro elemento que non pode faltar é a música. A mediodía era o grupo Xesta Verde o encargado de aportar o toque musical e pola noite, tras o pregón da escritora Ánxela Gracián, será a treixadura quen poña punto final a esta festa. Aínda que a máis aclamada é ela, a torta de millo, que atrae a xente de toda España para rendirse aos seus encantos. Esto es muy bueno, buenísimo. Esto no se hace por allí. Me gusta porque le compro muchas. Os encargados de abastecer os visitantes son eles, os profesionais da torta guitiricense. As panadarías do municipio reciben encargos do seu produto estrela todo o ano, pero a desta xornada é unha ocasión especial. Levamos pois 60 anos, fixemos o ano pasado, e bueno, seguimos coa mesma receita, adaptando un pouquiño o proceso produtivo á demanda, pero bueno, seguimos coa mesma receita de fai 60 anos. Durante todo o día poderánse tamén visitar a exposición de coches antigos e a mostra da importancia do ferro no campo. Pola tarde, grandes e pequenos terán a oportunidade de recordar vellos tempos xogando como se facía anos atrás. Unha festa pensada para todos os públicos e que non deixe a ninguén co estómago baleiro.